Ola a todos e benvidos a un apartado máis do noso tema. Neste caso en concreto imos a profundizar sobre o que foi o colonialismo, así como a explotación colonial que vai a derivar deste. Para comezar o vídeo debemos empezar definindo que é a colonización, que é basicamente un sometemento de outro país, de outro territorio, tanto económica, política e culturalmente. Este modus operandi cristalizou nun novo sistema político que se coñece como o imperialismo, que consiste nunha nova forma de entender o mundo político e geográfico donde os países desarrollados e conquistadores que imos a coñecer como a metrópoles nútrense de outros territorios máis subdesarrollados que pasarán a ser as súas colonias, as cales dependerán totalmente da súa metrópole. Agora ben, a colonización non é un termo novo, senón que nos leva acompañando na historia dende aproximadamente o século XVI, en concreto dende o descubrimento de América. Non entanto, ímolo a destacar entre mediados do século XIX e principios do século XX como un novo proceso que se acelerou debido, en primeiro lugar, á industrialización. Esa nova industrialización vai a posibilitarlle aos países unhas novas capacidades de exploración nunca antes vistas, así como tenderalles unha capacidade militar que supera con creces a calquera outro país subdesarrollado. E, de igual maneira, ese mismo proceso de industrialización que teñen os países europeos ten que nutrirse de alguna forma e vai a ser principalmente a través dos recursos naturais e das fontes de energía que extraerán desas colonias. O territorio máis afectado polo colonialismo vai a ser o continente africano, quen, dende principios do século XIX, era prácticamente un continente virxen sin apenas explorar, pero cun enorme potencial, tanto en canto a recursos naturais como en canto a valor estratégico. Non entanto, non foi os únicos territorios que foron presa desta colonización, senón que outras rexións como Asia, Oceanía e incluso a mesma América tampouco foron capaces de escapar dela. O colonialismo, como fenómeno histórico, ten dúas fases ben definidas. A primeira abarca entre 1850 e 1880, que é máis ben unha iniciativa tímida, donde moi poucos países interveñen no sometemento deses territorios, principalmente Reino Unido, pero rapidamente se pechará esta fase debido ao espallamento da industrialización polo resto de Europa e, polo tanto, a posibilidade de outros países europeos de entrar nesa carreira de expansión e de colonialismo. Isto vai a provocar entonces o inicio da segunda fase, que vai ser moito máis agresivo e violento, porque moitos países europeos, principalmente Alemanha, Francia e Reino Unido, van a pelear entre eles por facerse coa maior cantidade de territorios en un menor tempo posible. Máis territorios, máis prestixio, máis poder económico e tamén máis poder político. Esta segunda etapa abarca entre 1885 e 1814 e ten o seu arranque coa celebración da chamada Conferencia de Berlín, iniciada no 1884 e finalizada no 1885, que supuxo a reunión dos países europeos máis importantes e máis industrializados da época para repartirse entre eles o continente africano, como se fora un casito, da maneira máis pacífica posible. Pero veremos máis adiante como esa iniciativa pacífica realmente tivo os seus roces, os seus conflitos, como calquera outro fenómeno histórico. Non entanto, o que máis nos interesa aquí é comparar como entre 1880 e 1913 toda África basicamente pasou a estar en posesión desas potencias colonizadoras. Ata o momento falamos basicamente do sometemento de algúns territorios, así como da explotación colonial que se van a facer sobre estes. Pero tamén é necesario profundizar sobre cales van ser as causas reais de por que, e non antes ou despois, os países europeos van a comezar este proceso conquistador. Principalmente temos 4 causas. A primeira delas, e quizáis a máis importante, é a económica, que ven do brazo da revolución industrial e industrialización que estaba producíndose nestes territorios. Ese fenómeno vai a permitir que esos países agora teñan unha maior produción, pero con maior produción tamén necesito novos mercados donde vendelo. Eses mercados van ser as colonias, e de igual maneira a industrialización exixe de novas materias primas e recursos naturais para poder fabricar esos objetos que nos queremos vender. De novo, as colonias van a prestar esos territorios que se van a reinvertir directamente na metrópole e nunca nos territorios conquistados. Por outro lado, a segunda causa vai ser a política.
As colonias podían cumprir varios obxectivos estratégicos, como por exemplo a posesión de Exipto por parte de Reino Unido para controlar o canal de Suez que conectaba o mar Mediterráneo co mar Vermello e así poder chegar sin ningún problema ata a India e comerciar co seu algodón. Ou tamén temos outras causas, como as demográficas. O estallido da Revolución Industrial permitiu un aumento abismal da poboación europea. Esta sobrepoblación provocou que rapidamente os gobernos non foran capaces de lidiar co paro que se estaba incrementando. Maior personas necesitamos darlle máis traballo a elas, pero non os encontramos e unha das solucións que se van a facilitar será a emigración a estas novas colonias que estamos conquistando, aligerando así ese peso poboacional. Para lograr isto, normalmente optábase por exterminar a maior parte da poboación indígena do territorio autóctono e así evitarnos problemas e conflictos sociais entre os inmigrantes e os indígenas. Un moi bo exemplo é o que ocorriu en Australia coa colonización dos ingleses. E por último tamén temos unha causa ideolóxica e de matiz racista, xa que nesta ocasión, século XIX, os europeos como homes brancos considerábanse superiores a calquera outras persoas, considerábanse o centro do ombligo do mundo e polo tanto consideraban tamén que tiñan a necesidade así como a obligación de educar a eses países máis subdesenvolvidos. Tendo en conta estas causas, tamén podemos clasificar as colonias dependendo do tipo de explotación que realmente quixéramos delas. Principalmente encontramos tres. A primeira é unha colonia de explotación, donde simple e llanamente lle extraían os recursos naturais e os enviaban á metrópole. Un moi bo exemplo é o algodón que extraían da India e enviaban a Inglaterra. En segundo lugar, temos as colonias de poboamento, que son eses territorios que van a ser receptores de inmigración europea para alixeirar ese problema de paro que había en Europa. E por último temos as colonias de posición, que basicamente consiste en controlar certos territorios estratégicos para principalmente facernos coas rutas comerciais máis importantes. Dous grandes exemplos, ambos relacionados con Reino Unido e as súas posesións tanto de Gibraltar como de Malta. Porén, ata o momento, e ao longo deste vídeo, non só falamos dun tipo de modelo de sometemento, que é o que bautizamos co nome de colonia. A razón é moi sinxela, que basicamente era a máis utilizada, pero sería incorrecto dicir que era a única, xa que de maneira máis tímida podemos encontrarnos outros dous modelos, como serán as concesións e os protectorados. A primeira destas, as concesións, diferenciase principalmente da colonia de que xa non van ser territorios conquistados, sino cedidos, e en concreto cedidos temporalmente. Un exemplo moi ilustrativo é o caso de que China lle cedeu a Hong Kong a Reino Unido durante 155 anos. Durante ese período temporal, o Reino Unido podía someter e controlar ese territorio ao seu gusto, pero unha vez pasara o plazo, retornaríase a China. No caso do protectorado é algo máis complexo, e é que ese territorio que se vai a seguir conquistando presentará unha certa autonomía, unha certa independencia, pero solo en canto á política interior. A política interior estará en mans dos gobiernos indígenas, mentres que a política exterior máis internacional, económica, militar e administrativa estará en mans da metrópole. Isto ocurría principalmente en territorios que xa tiñan unha civilización asentada ao longo de anos, de miles de anos, e certamente estaba civilizada e desarrollada. Un moi bo exemplo ocorreu coa protectorado de Marruecos por parte de Francia. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Adiós!